Había unha vez un matrimonio na que a muller estaba embarazada. E o día do parto chegou, e cando naceu a rapaza, a muller morreu. E de tan tristeza, o pai decideu cuidar a súa filla como se fora o seu bebé. Como se tuvera 86 anos. Ele iba a dar un biquiño polas noites. Un día, non era tan bebé, teria 15 anos, tiña que irse a fazer un viaxe de negocios, e a súa filla quedaba na casa. Mira, non sei o que fiquei contigo, non veniche comigo? Non, que eu se me cuidan ben, teño 15 anos, son unha machota. Pero que vivimos solos nun bosque moi oscuro. Pero estamos nesta casa, e non vai entrar nadie, non hai ladróns aquí, quen vai atreverse? Xa, vivimos ao lado dun cementerio, no medio da nada. Juá, lágame. Bueno, a ver, xa que non vas parar, chamo unhas amigas e dormimos xuntos. Boa idea. Chama que cando chegan o home vaise. Están contando contos, como lles foi na escola, hasta que cando iban a descendo, empezan a contar outras cousas, como que os mortos salen das tumbas para buscar a Jocho cando non o encontran. As casas da xente. Eso, patraña, por favor. Fixo filla do home. Veredes, non vou ir ao cementerio. Non vai ao cementerio! Que dice que hai un morto vagando por ali e veche coller. Patraña, por favor, vou. Non vayas, por favor, non vayas, que che vai coller, en serio, vas morrer. Non che fai caso, na porta, vai. Cando se encontra na mitad do camiño, decide pensalo. Se debe caso. Cando de pronto se escoita crujir unha rama. Se engancha na calle para sentar, estou a mitad de camiño, vou a seguir. Non teño nada que fazer. Sigue para o cementerio cando ve unha lápida cun morto sentado dela. Quedouse helado. A ver. Mira, ten a súa sábana. Se lle colle, bueno, que as miñas amigas van a flipar. Corre para a casa, botando o lume. Entrou. Estás viva, que raro. Dille as súas amigas. Bueno, a ver, ahora, cuidado que teño, sábana de morto. No! Como te atreves a facer eso? O morto vai vir a por ti e vai che matar. Patraña, por favor, mira que sodes exageradas. Que si es? De que che vai a matar? Estuve nunha noite así, mirando pela, por si acaso, sin pestañear, por si acaso se o perdían. Ai, modera agora. Pero si que viva a mañan cando chegas ao pai. Que tal, meus olhos? Na pravilla, non ocurre nada malo. Pero a noite siguiente, cando estaba a dormir, despertouse ás 12 e sentía como que a servaban. Levantouse da cama, abriu a persiana e veu aí ao morto que lle colleu a sábana na mitad do camiño. E ando pela, fijamente. Pero non se movía. Así que volveu para a cama e dixo: está fora, non me fai nada. Pero non puido dormir. A mañá siguiente, como estás? Estou ben, non pasa nada. Podes ir tranquilo que eu quedo aquí tan tranquila e vou estar sana como un toro. A noite siguiente volveu a sentir que lle estaban observando. Vou a mirar. E non estaba no camiño, estaba na porta. Outra vez mirando para ela. Bueno, sigue estando fora. Vou volver a dormir. Non puido dormir. A mañá siguiente, como estás? ¡Ah! ¡Que susto, Dios mío! Pero estou ben, tranquilo. A noite siguiente, mirou e non estaba fora. Por qué? O primeiro día estaba no camiño, o segundo estaba fora, o estaba dentro. Chegas á porta, e aí estaba, no pasí, no corredor que dá a súa porta, mirando para ela fijamente. Pero dixo: está fora do meu cuarto, así que ainda estou fora de peligro. Pero non puido dormir. Hola, meu son. Estou moi ben, non fai falta que me
día siguiente vou a levar ao médico, porque senón vou a seguir así, bueno, que lle vai dar algo. A noite siguiente, despertas outra vez a mesma hora. Dentro da habitación, abre os ollos e encontra diante dela, na habitación. Siga morto. Estendeu a manga pola sábana que tiña encima da cama, a que lle colleu. E a rapaza tamén agarrou, tirando dela, que quería. Nada. Cando de pronto fixo o que nadie debe facer. Agarrar a man do morto. O que fai é pasarche un frío, mátache. E morreu, e ora o seu pai encontrou-na así na cama, o día siguiente. Sen impulso, sen respirar, helada, helada. Polo que enterrou. E dice que polas noites, el máis o morto da sábana, van guiando as almas perdidas que non encontran recobixo,